Ola, moi bons días. Moitas gracias por estar atentos a esta rolda de prensa na que vamos a informar das últimas actividades dos deputados do Grupo Parlamentario Popular que forman parte da Diputación Permanente que tivemos efectivamente unha reunión por vía telemática esta mañá para poñernos ao tanto das últimas novidades, tanto da actividade parlamentaria como do conxunto da acción política para os primeiros días. Pero antes quixera unha vez máis reiterar desde o Grupo Parlamentario Popular o noso máis sinceiro e sentido pésame ás familias dos 614 falecidos por mor do coronavirus, trasladar ánimo aos máis de 800 galegos e galegas que a día de hoxe siguen pelexando contra a enfermidade, moitos deles, a maioría, nos seus propios domicilios e, por suposto, darlle o noso agradecemento e ánimos a todos aqueles que os coidan, ben sexa na casa ou a través da nosa sanidade pública. Ben, como saben, unha vez convocadas as eleccións, a actividade parlamentaria volve a entrar nunha fase xa non extraordinaria, sino a propia dun proceso electoral. Polo tanto, volvemos a punto no que estábamos cando se suspendeu a campaña, no que o acordo extraordinario que fixemos coa oposición para manter a actividade de control propia do período ordinario de sesións se suspende precisamente porque ao convocarse as eleccións se dá por rematado o período de sesións ou o equivalente período extraordinario que tiñamos acordado durante estes días. Aínda así, fixemos unha reunión, primeiro para facer balance do traballo na Diputación Permanente nestes días. Eu creo que está fora de toda dúbida que conseguimos, a través da xenerosidade tanto do Goberno como da maioría, como tamén dos grupos da oposición, acadar un acordo razoable que fixo co Parlamento de Galicia durante un momento moi extraordinario e que quedará aí na historia desta Cámara. Fomos quen de manter a capacidade de control, forzando ou interpretando con xenerosidade o regulamento, de xeito que compareceu o presidente 2 veces, compareceron 7 conselleiros para darnos conta e ser controlados pola oposición do feito durante a crise do coronavirus. Un conselleiro adicionalmente veu a contestar preguntas e varios dos que compareceron tamén repetiron coas preguntas. En definitiva, eu creo que foi un acordo válido que esperemos que tamén sirva como un antecedente por se volvesen a producir circunstancias tan peculiares, anómalas e excepcionais como as que se produciron. Pero, en definitiva, eu creo que fixemos todos os grupos, todos os parlamentarios e tamén o Goberno un bo traballo para manter, digamos, a actividade parlamentaria nun momento completamente excepcional e atípico. Adicionalmente, na reunión, comentamos o feito de que Galicia pasou a fase 2 da desescalada. Isto eu creo que é unha boa nova, porque gañamos ámbitos de liberdade. Como saben, salvo as franxas horarias reservadas para os maiores de 70 anos, que siguen sendo de 10 a 12, de 19 a 20 horas, calquera pode sair, os grupos que se poden reunir son máis numerosos, e o que é máis importante, se comeza a recuperar a actividade comercial con maior intensidade, sempre con límites de aforo, tamén actividade lúdica, con acceso a praias, piscinas, tamén con inicio de actividade económica de hostalería, etc. Nos confiamos en que, como estamos vendo que mesmo o Goberno de España está acelerando os prazos da desescalada, confiamos en que pronto eses ámbitos, digamos, de liberdade se vayan recuperando, que incluso Galicia poda estar fora do ámbito de aplicación do estado de alarma en breve prazo, porque será unha das comunidades que seguro que se teñen en mente para adiantar a fase 3, como estaba inicialmente previsto e como xa se anunciou ao longo da fin de semana por parte do Goberno Central. E ben, e todo isto, evidentemente, ten moito que ver coa responsabilidade
e o esforzo colectivo que fixo a sociedade galega. Ten moito que ver coa capacidade do propio sistema público sanitario de dar resposta e de seguir dando resposta introducindo novos mecanismos de seguimento de posibles brotes, etc., si se producisen en relación coa enfermidade, co coronavirus. E creo que todo isto é unha boa sinal para o país, tanto polo que significa desde o punto de vista da satisfacción do deber cumplido de ter pasado un confinamento e cumprir as normas que se van dictando pola autoridade competente ao longo do tempo, pero tamén porque as nosas institucións foron quen de dar unha resposta axeitada na que influíron máis cousas. Eso sempre se saberá co tempo cal foi o grado de influencia de cada un dos factores que influíron na propagación do coronavirus nas distintas comunidades, pero certamente no que atinxe ao sector público galego, e nomeadamente a sanidade pública e os seus xestores, o certo é que se deu unha boa resposta. Nós seguimos pensando que precisamente porque Galicia fixe un exercicio de responsabilidade que está permitindo avanzar a fases de maior liberdade, entendemos que sería bon que se tivera en conta a petición que fixo onte o presidente da Xunta, ao presidente do Goberno, ao señor Sánchez, da que, según se informou, este tomou nota de que sería un bon momento para comenzar a valorar a xa demandada en reiteradas ocasións mobilidade interprovincial. Está incluso autorizada para algunhas comunidades autónomas entre municipios limítrofes de distintas provincias, pero nós entendemos que certamente é un momento en que o estado epidémico en Galicia é moi semellante, e que é certo tamén que a peculiaridade dos asentamentos da poboación en Galicia levan a que moitas familias estean divididas entre provincias e que, polo tanto, é un bon momento para que toda a comunidade autónoma poda permitirse dentro dela a mobilidade sin maiores restriccións, como as que existen agora entre provincias. Tampouco quero pechar esta parte das miñas declaracións sin recordar a importancia de que todos manteñamos a responsabilidade individual para que o resultado social sexa o mellor posible. É certo que imos gañando ámbitos de liberdade con relación ao momento de restricción máxima dos nosos dereitos de movimento, etc., pero o certo é que todas as análises coinciden en que ata que haxe unha vacina, e iso pode tardar 18 meses ou 2 anos ata que estea aprobada e, ademais, xa accesible ao conxunto da poboación, poden pasar moitos meses e, polo tanto, aínda que gañemos cada vez máis ámbitos de liberdade, o certo é que iso vai depender moito da responsabilidade individual, de que sigamos os consellos das autoridades sanitarias con respecto ao uso das mascarillas, con respecto á higiene persoal, con respecto, sobre todo, á distancia social nestes novos ámbitos de hostelería, de praias, de piscinas, que se vai abrindo co tempo. Temos que ser capaces de responsablemente continuar no camiño de gañar espacios de liberdade, mantendo a seguridade, e iso require que sigamos todos actuando de forma responsable. Ben, en segundo lugar, no grupo falamos da nova situación, do novo ciclo que se abre unha vez que se inicia todos os pasos de pre-campaña e campaña electoral. Nomeadamente, como saben, a este portavoz se lle encargou a elaboración do programa electoral. A suspensión da campaña provocou que ese programa, que estaba xa rematado e listo para a súa presentación, requira, polas novas circunstancias, unha revisión. A que estamos facendo nos satisfai no sentido de que moitas das cuestións que hoxe estamos comprobando que son útiles para o combate contra a pandemia xa as tiñamos no programa e mesmo lle dan continuidade a algunhas das actuacións feitas desde antes da pandemia polo propio goberno.
en todo o que se refire, por exemplo, á digitalización da educación ou mesmo tamén na capacidade do sistema sanitario de facer atención domiciliaria e telemática, algunhas delas, ademais, que foron moi cuestionadas no seu día por parte da oposición. Certamente o que máis influe nas propostas que imos a presentar é a situación económica, e iso tamén lle adicamos un comentario aos membros do Grupo Parlamentario Popular. Como saben, España é un dos países que máis afectados está vendo desde o punto de vista económico do conxunto dos países da Unión Europea. Isto ten que ver con dous datos que son bastante obxectivos. O primeiro é o feito de que certamente a economía española vese máis prexudicada polas restriccións que hai ao turismo. Agora volverei sobre esta cuestión. E tamén o certo é que España tivo que adoptar decisións máis drásticas de paralización económica, de confinamento, como consecuencia de que se tardou moito en previr a expansión do virus por a economía española e fundamentalmente polas áreas de movimentos máis dinámicos, nomeadamente por Madrid e por Barcelona. O certo é que iso vai a condicionar todo o programa porque son moitas as cuestións que están pendentes. Eu, en primeiro lugar, por falar a curto prazo, é certo que é difícil pensar nunha situación de recuperación económica cando, de acordo coas informacións que dispoñemos, moitas persoas siguen sin poder acceder ao cobro dos ERTEs que están xa concedidos. Eu, neste tema, esta mañán mesmo pedín os datos, podo decir que, tamén como unha mostra de que hai persoas que teñen problemas serios se non reciben o cobro dos ERTEs conforme está previsto, que o sistema ou o programa de anticipos aos traballadores afectados por ERTEs que se puxo en marcha en Galicia, que foi pioneiro, e mesmo do que tivemos peticións de outras comunidades autónomas de como se artellaba a efectos de leválo tamén a esas comunidades autónomas. Pois en Galicia hai xa máis de 5.000 solicitudes por un importe que supera os 5 millóns de euros de persoas que precisamente por non cobrar os ERTEs deciden solicitar a través das súas empresas e acceder a estes adiantos, que tamén no seu momento foron criticados pola oposición, pero creo que van a contribuir, primeiro, a resolver un problema familiar e persoal para estas economías domésticas, pero tamén, en segundo lugar, e sobre todo, terá un efecto bon para o conxunto da recuperación. Tamén nos preocupou, e tamén falamos das incertidumes que están a xenerar algunhas decisións. Certamente, ao igual que o conxunto do país, vivimos con moita sorpresa os acordos asinados polo Partido Socialista, Podemos e Bildu para a derrogación integral dunha reforma laboral que está dando bons resultados. Simplemente habería que comparar a taxa de paro que subiu en 3 millóns de persoas no ano no que non estaba vixente a reforma laboral do PP que permitiu ás empresas flexibilizar a súa resposta fronte á crise en vez de ter unha única saída que era o despido. Creo que debería de falarse nestas cuestións, en primeiro lugar, por os bons resultados que está a ter a figura dos ERTEs no emprego en España. Debería de falarse con un pouco máis de precaución. Desde logo non ten ningún sentido apartar do diálogo social con sindicatos e empresarios unha cuestión que afecta ao conxunto do país para darlle protagonismo, e ademais un protagonismo que ni sequera o propio goberno de España comparte, ou algúns dos seus membros non comparten, darlle protagonismo a unha forza minoritaria en vez de aos axentes sociais, e que, no fondo, pois o que está é a introducir moita incertidume nas decisións que a curto prazo tomarán moitas empresas e que poden perxudicar certamente a evolución do emprego en España. Por tanto, estamos preocupados por iso. Tamén estamos preocupados polas declaracións e as improvisacións que se están a facer no ámbito turístico. Temos observado como, mentres outros países negocian corredores sanitarios que permitan unha reactivación do sector turístico, España, de forma unilateral, declarou que calquera que viñera de fora tiña que estar confinado durante 2 semanas. A resposta inmediata foi que outros países como Francia pois tomaron a mesma decisión con relación a España. E agora, de repente, pois se abre o turismo español
xa no mes de xullo ao turismo internacional. Ben, todo isto, evidentemente, vai afectar a curto prazo a campaña de verán de turismo que en Galicia este ano viña reforzada polas preparacións do ano xacobeo, evidentemente afectarán tamén a credibilidade da oferta turística española, nomeadamente do xacobeo, para o ano que ven. Ou, en relación co turismo máis de sol e praia, as incertezas que xenera o mantemento das distancias nas praias, sobre todo se contamos 6 metros sobre a liña de preamar para a colocación dos cidadáns que acceden a elas. E, finalmente, neste ámbito tamén compartimos a preocupación que hai pola implantación da renda mínima vital. Non tanto pola súa existencia, porque entendemos que como medida a curto prazo é unha medida na que hai un certo consenso sobre a importancia de que aquelas persoas que non teñan outro medio de vida perciban un reforzo. Feito, a Xunta, como saben, xa ten implantado hai moitos anos algo semellante, ou, por non decir, algo idéntico, que é a Risga. A Risga é unha partida ampliable. Estes días, todas aquelas persoas que necesitan acceder á Risga, a propia Xunta ten simplificado os trámites que permiten xustificar o acceso á renda de integración social en Galicia, e o problema é precisamente que se pon en marcha algo que é moi semellante sin que as comunidades autónomas teñan a máis mínima idea de como se van a complementar, de a que persoas vai a afectar, e todo isto pode levar certamente a un problema de mal uso ou de peor utilización dos recursos que a xente máis necesitada precisa por falta de coordinación. O certo é que se están dando mensaxes distintas segundo cal sexa o interlocutor no Goberno Central, segundo sexa a Vicepresidencia de Asuntos Sociais ou segundo sexa o Ministerio de Seguridade Social. O certo é que se anunciou que se vai aprobar mañá, e o certo é que a Xunta, a día de hoxe, a 24 horas da súa aprobación, non ten idea de que criterios ou que grado de complementariedade ou como se vai arbitrar a coexistencia de dúas rendas que atenden basicamente as mesmas necesidades. Por tanto, tamén aí temos unha ampla preocupación. E estes foron os temas que tratamos na reunión de grupo. Como é habitual, quedo a disposición dos medios que están a seguir esta rolda de prensa para contestar a preguntas que estimen conveniente formular. Ola, moi boas. Vamos coas preguntas que nos teñen remitido os medios. Desde a cadena SER preguntan se considera que lle beneficia ao PP convocar as eleccións en plena pandemia. Vamos a ver, a decisión de convocar eleccións ten a súa orixe en un dato tamén obxectivo, que é que houbo que suspendelas como consecuencia de que, estando convocadas, os especialistas sanitarios prognosticaron con moito acerto que o peor momento da pandemia ia coincidir coa data prevista para as votacións. De feito, o famoso pico da curva, en Galicia prodúxose no entorno do día 5 de abril, que era cando estaban previstas as eleccións. Por tanto, a primeira cuestión é que quedou pendente un procedimento electoral que xa estaba convocado. E o segundo dato é que, recabados novos informes daqueles que no seu momento advertiron que as votacións terían lugar no peor momento da pandemia, estes informes coinciden en sinalar como que o mellor momento para celebrar eleccións, tendo en conta a incertidume sobre posibles rebrotes que se vai a estender en torno a ano e medio, 2 anos, pois que o mellor momento era facelo no entorno da primeira quincena de xullo. Por tanto, é unha decisión que ven dada, non ten tanto que ver con cálculos de tipo electoral. O que é evidente é que os cidadáns xulgarán
ao Goberno e á oposición polo que levan feito no ámbito político nos últimos tempos e certamente tamén polo que se fará ao longo, o que se fixo ao longo da propia pandemia. Aquí, evidentemente, o xuizo que lle merece aos cidadáns de Galicia o comportamento das distintas forzas políticas nos últimos anos e tamén nos últimos meses, pois influirá. Eso non quere decir, salvo que se prexuzgue que o Partido Popular o fixo moi ben e que eso lle dá ventaxa, eso non quere decir, evidentemente, que estemos a falar de que se convocan as eleccións porque haxe algún dato demoscópico que lle favorece ao Partido Popular, sino todo o contrario. É unha decisión que ven determinada polo feito de que as eleccións estaban suspendidas. O tempo demostrou que se suspenderon ben porque o pico da pandemia foi xusto a semana na que estaba previsto realizar as votacións. Había que volver a convocar eleccións. Os especialistas volven a decir que a mellor semana e as mellores semanas son as primeiras do mes de xullo, por tanto é unha decisión tomada completamente a marxe de calquer interés electoral, tendo en conta, como digo, que as eleccións, como sempre, virán marcadas pola valoración que faga a cidadanía da xestión do goberno, tanto nos últimos anos como nos últimos meses. Desde ABC cuestionan si el PP va a trasladar al resto de grupos una reducción de los actos de campaña, como ha sugerido en varias ocasiones el presidente de la Xunta. ¿Le consta que ya se haya realizado? Sobre estas cuestións, que dependen lóxicamente da dirección de campaña, que leva o secretario xeral do Partido Popular, serán eles os que teñen a información máis concreta. O que si é certo é que polas reaccións que teñen trasladado a través dos medios, todos os partidos, por unha banda, están informando que se van a axustar as circunstancias desta campaña electoral, reforzando medios telemáticos ou axustando os actos que se realicen de maneira presencial. Por tanto, todos os partidos están a traballar na mesma liña, e o que si é certo é que as respostas que se teñen escoitado de algunhas forzas políticas é que non se va a chegar a un acordo deste tipo. Dito isto, o único que fago é reproducir o que se está afirmando en público. Se hai algunha conversa de outro tipo, a responsabilidade lle corresponde ao coordinador da campaña, que estou seguro que poderá contestar con maior precisión a esta pregunta. Non hai máis preguntas. Moi ben, pois moitas gracias a todos e bo día.